Dende a semana pasada, todas as galiñas de España están confinadas nos galiñeiros para evitar contaxios dunha gripe aviaria que se espalla por Europa. Nalgúns concellos as galiñas xa levan pechadas dende xaneiro. Así o contaba entón no termómetro Lola, unha veciña de Sanxenxo. Moi mal, estou moi mal, moi enfadada, porque teño as galiñas encerradas e teñen unha depresión que non poden máis. Eu creo que teño depresión con elas. Non me poñen huevos. Están deprimidas. Os galos teños que ter encerrados porque se os boto fora matan máis vivas. Unha das principais consecuencias do peche é o estrés que sofren as aves e, polo tanto, unha caída na posta de ovos. Vamos, pitas. Pa dentro. Isto pode encarecer este alimento básico aínda máis. En España xa se sacrificaron 2 millóns de galiñas e estimase unha baixada do 4% da produción. De feito, o custo dos ovos xa se viu influído pola expansión da gripe nas granxas de outros países. Entre este impacto e outros factores, o prezo dos ovos case se duplicou cun aumento do 87% en Galicia nos últimos 5 anos. E os gandeiros non se mostran optimistas sobre unha posible baixada do custo. Vai ser complicado que baixe, porque mentras a demanda siga tendo tirón e non haxe excedente no mercado, non vai baixar. Aínda se descoñece o impacto económico final deste andazo, pero as granxas comezan a calcular perdas e temen os posibles gromos. Un só caso nunha explotación suporía a ruína porque implica o sacrificio de todas as aves. Moitas ganderías de galiñas ao aire libre optan por teitar as leiras con redes antipaxaro, un gasto para evitar o contacto de aves silvestres e o estrés das súas aves. Tamén existe temor a unha reducción do consumo de polo e ovos por medo. A gripe aviaria só afecta a persoas en contacto prolongado e sen protección cos animais, pero comer ovos non transmite enfermidade, só é máis caro. Efectivamente, este dato moi importante, xunto que aquí en Galicia estamos esquivando esta ameaza da gripe aviar, pero moito ollo se temos algún caso e non o comunicamos porque as multas son moi cuantiosas, Bernardo. Sí, e imos trazar antes, Rocío, se vos parece, pois o noso mapa das aves de curral para facermonos unha idea da magnitude da situación. Imos comezar polas explotacións avícolas domésticas, o que sería os galiñeiros para autoconsumo. En Galicia hai rexistrados 40.500 deles, alrededor de 18.500 están na provincia da Coruña, 9.300 na provincia de Ourense, preto de 7.300 na de Pontevedra e uns 5.500 na provincia de Lugo. Hai que apuntar que nesta alerta a provincia da Coruña podemos dicir que sexa a máis sensible. Boa parte dos focos detectados en aves silvestres están nesta área. Houbo casos de gaivotas infectadas en Ordes, en Ribeira, ou un foco de gaivota patía amarela infectada tamén na Coruña cidade. Pero, a máis dos galiñeiros, en Galicia contamos con algo máis de 1000 explotacións de aves de curral para a produción de carne. Segundo os últimos datos publicados, Ourense é a provincia que maior cantidade de carne de aves de curral produce. Vemos neste mapa a cor vai escurecendo, pois en función do número de aves. Os concellos con maior número de animais censados son Sarreaus, Friol e Xinzo de Limia. Friol, por certo, conta con máis de 50 granxas de polos e de pavos. E a cousa, xa dicía Rocío, vai en serio. Non comunicar un posible caso pode supoñer multas de entre 3.000 a 60.000 euros e incluso chegar a sancións de ata 1.200.000 euros nos casos máis graves, segundo a Lei de Sanidade Animal. Dende o Ministerio de Agricultura aseguran que non hai risco de escaseza de ovos, xa que España produce un 120% do que consome. Malia todo, as granxas galegas están facendo un esforzo enorme para manter a saúde das aves. É o caso de Teresa de Cerceda, municipio en especial risco, por certo. Como lle está a afectar a cría das súas pitas, Ángela? Compañeiros, quinto día de confinamento destas galiñas. Nos estamos aquí con Teresa en Cerceda. Teresa, como notas ti que levan as túas galiñas o confinamento? Moi mal, moi mal, moi mal. As pobres vedes todas tristes. E poño moito menos. Sí, porque vemos aquí 6 ovos, pero isto non son todo dos. Non, son de 2 días. E normalmente poñían 6, 7 cada día. Ostra, diminuíron xa a mitad, 6 ovos en 2 días e antes un... Sí. Nun día Sí, solo. sí. E ti, por exemplo, que cambios lle notas aquí ás galiñas? Hombre, notolle que elas están locas por salir, ben ves como pican nas paredes en todos os sitios, porque elas queren area para picar. E antes, pois, fora comían, por exemplo, erva, verdura, Claro, e sí. agora como facedes? Sigues botando verdura aquí? Botamos verdura aquí, pero non a queren moi boa jana aquí. Porque elas queren coller a erva ali dentro, ali fora, non sabes, picando nela. E total, é un trociño pequeno que tampouco é moito, pero
Decíasme antes que notabas especialmente triste ao Jalo, que normalmente está contento. Ti non ves como está ali triste? Está ali apajodiño, tristiño. E vos como levades isto do confinamento? Como vos enterastes o de que había que confinar as galiñas? Enterámonos pola televisión, Se non vemos a televisión, xa apagamos, non nos enteramos que non, nadie nos avisou. E ti pensas que isto vai durar moito, que vai durar pouco? Hombre, eu espero que dure pouco. Pero bueno, o que dure temos que aguantar, porque unha multa non queremos pagar. Claro, e ti, por exemplo, que tes pensado facer? Tes pensado algo para animar as galiñas? Porque claro, salir non poden salir. E aquí dentro están tristes. A non ser que te poña música. Home, non é mal plan, música para animar un pouquiño as galiñas. Outra solución eu non lle vexo. Vexe, elas se pican máis, se tan máis, non sei, tan inquietas. Nótalas incluso pode ser un pouco enfadadas unhas cas outras. Non, pagarse entre elas non, pero pícanse moito, como, non sei, fora teñen así buratiños de terra que bañanse na terra, quitan aí os piollos e os teñen. Claro. Ti pensas que isto vai durar moito ou non? Pensas que durará, que nunha semana xa tal ou... Hombre, eu polo menos espero que nunha semana ou dúas que as poidamos botar para fora, Compañeiros, este é o mensaxe de Teresa. Oxalá que nunha semana ou dúas poidas ceibar as galiñas porque, mirade, 6 ovos en 2 días. Isto nin a mitad do que facía antes. Vaya desfeita, galiñas deprimidas, o Galo tamén, a ver como remontamos este termómetro, porque a cousa non empeza nada ben, Carla. Bueno, todos empatizamos, porque todos sabemos aquí o que foi un confinamento.